Aceites Abril patrocina este programa. Bienvenidos a Tanto Gusto, estamos de nuevo en O Fogar do Selmo, en Urdilde, y enriba de la mesa hay dos cosas muy sinxelas, pero no por eso deliciosas. Una de ellas, yo no sé si en el resto de España, supongo que conocen pero con otro nombre, pero dos cosas más ricas que tenemos en este país. Manolo Pérez, Tanto Gusto. Me gusta, meu Carlos. O Rixóns. Rexóns o chicharróns. O chicharrón, sí. Tamén se chaman de diferentes... Sí. En diferentes lugares se chama de diferente maneira. Porque vos como lle chamades? Chicharrós. Chicharrós. Eu coñezo máis como rexóns, pero hai outra xente que hai, ten como unha variante do mesmo rexóns. Son deliciosos. Sí, a mí encantame. Son moi típicos da época da matanza. Da matanza, claro. Porque o bo rexón é o que se fai Correcto, carne... Los recortes do porco, claro, se derrite a grasa y los recortes estos, o que queda... ¿Facédelos después... aquí? Sí, claro. ¡Oh, qué ricos! ¡Qué ricos! Es que son... encantan más veces as cousas simples, enfatizar nelas, pero no enfatizar de un xeito artificial, pero enfatizar nelas para que seamos conscientes de que tenemos xollas como pueden ser un simple rexóns, que son las cosas más ricas que puede haber, y que no es muy graso, porque a grasa normalmente vais... Sí, a grasa quítase. Que aparte son como... Sí, sabor auténtico. A sabor, Galicia profunda. Galicia, sabor auténtico. Son como muy suaves, sí, desfanse son la boca. De por de celta, no hay falta decirlo, claro. Delicioso. Os traedes algo de porco celta, como non. Que ricos. Algo de porco celta, como non, que son os chicharróns. E despois, galo. Galo de... De mos. Galo de mos. E cunha elaboración tradicional. Sí. Unha elaboración tradicional, como son cunhas patacas e a carne asada. Os galos os criámonos. Os criades vos tamén. Pero moitas cosas criades. Algo hai que facer. Agora te levantas. No. Cando podo non moi pronto. Cando podes. Pero dentro momento sí, en que te duchas, pensar. Desayunas... Sí, non hai moito tempo para pensar. Eso non parar. Non é parar. Que si os porcos, que si os galos, que si os xamóns que están a curar... Si montar as mesas. Que si montar as mesas. Servir, que si hai... Que si a horta, que si... Por eso falábamos que non podo ir de casa. Claro, que non pode ir a caza porque Manolo é un gran cazador e sempre tiveron na carta caza, pero bueno, últimamente o que están é a promocionalo e a dalo máis a coñecerse. E Manolo botaba en falta o poder volver a... Ir a buscar as pezas para poñelas en riba da mesa. Comida tradicional, comida de calidade e que comida... Tamén o falamos noutra ocasión, esquecimos os sabores, porque o sabor duns bos chicharróns ou o sabor dun bo polo ou galo non ten nada que ver. Isto xa o fixen un día, pero, mira, vou facer algo. Fíxeno con outra peza. Vedes isto, non? Isto moitos estamos xa acostumados a pensar que é o muslo dun polo, porque cada vez veñen máis cativos. Non, eso é o cachiño que hai pegado á ala, porque mirade as alas deste galo de mos. Isto está sempre en carta, non? Dependendo sí, bueno, sempre por encargo, non? Funcionamos, claro. Traballamos sempre por encargo, non? Hai algo do que nunca falamos, creo, e o mellor... Vou probar outro pouco de chicharrón. E penso que tamén é importante que a vosa bodega... Nunca falamos da bodega dos viños que poda haber na mesa. Si falamos dos postres, si falamos da comida, pero non falamos da bodega. Por exemplo, hoxe, vou contar unha cousa que nunca contei tampouco. Sempre que empezamos o programa, sempre me llevo un poquinho de viño, eu sempre lle digo a Manolo,
tipo chiste ou realidade. Lle digo, o que tiñas por aí? Un cativo que teñas. A día de hoxe, aínda non puxo un viño cativo nestas copas. Aínda non houve un viño que eu, o acabar a entrevista, dixera tanto gusto bebera, e dixera, dios, isto é viño de ratán. Non. Viño de ratán. Acordas do viño de ratán? Non. Calidade. Por exemplo, hoxe estamos a beber unha maravilla que é un Ribera de Duero. Sí. Que tedes? Viño galego? Sí, procuro ter un abanico amplio en viño galego, os tradicionais, non? O Ribeiro, o Branco Tinto, o Albariño. Mencía. O Mencía, Ribeira claro. Sacra, e o de abaixo tamén. E tamén... algún godello, godello. Bueno, es que nos últimos tempos sí que ao principio parecía que o viño galego era todo Ribeiro Albariño, non? Sí. E despois o de Taza, o do país. E a verdade é que nos últimos tempos sí que hai un abano de clásicos, dende que entrou o Mencía converteuse tamén nun imprescindible nas mesas. Sí, pero... O Mencía eu penso que foi dos grandes éxitos das mesas galegas. Sí. E o godello sí que tamén está aí con forza. Está menos metido, pero sí, é un gran viño. E, bueno, hai de todo, lógicamente, pero un bo godello... Eu, ainda que son das Rías Baixas, eu, por exemplo, son un gran defensor do outro Albariño, da outra zona, agora non me acordo, que é como menos ácido, é un Albariño como máis afrutado. A verdade é que hai grandes maravillas. E despois, fora de Galicia, Rioja, supoño... Rioja é obligado a telo, sí, porque é un viño que é internacional, digamos, e tamén temos un bo Ribeira de Duero, non? Este es crianza, este maravilloso, un gran este rico, sí. Un Ribera Duero é moi rico, é un viño cunha primeira copa así como medio apagada, ¿no? Non ten como, sí, como e o sabor empeza a a xente a hora de comer elixe o viño, deixas aconsellar. En general, o que ten claro xa, se quere un Rioxo ou tal, pero a mí, se me piden parecer, lóxicamente, eu sempre ofrezco os da terra, non? Sempre primeiro ofreces os da terra. Da terra, está claro. Pero, por exemplo, cunha caza. Cunha caza, pois un viño Mencía vai perfecto. E hoxe, co que temos, o Ribera de Duero que tiñamos... para os mariscos os blancos, supoño. E o porco celta, mira que falamos de cousas do porco celta, pero ainda non falamos de como, que marida mellor co porco celta. Bueno, o celta nos realmente non maridamos. Porque non, pero digo, prancha... pero como marida en mesa, non? En mesa. Con que, claro, non. Sí, claro. Un Mencía, está claro. Un Mencía tamén. Sí. O que sí falábamos, cando falamos de caza, que tamén son os pequenos detalles, non, que aquí se coidan. Falábamos de que si se poñían en adobo a algunha peza de caza, falabas de viño branco, creo que era a paloma, non? Si, sí, recomendan pa caza, pois casi sempre un tinto, sin embargo nos facémolo con un branco. E que brancos utilizades? O tinto dá moito color, sí. Queda moi oscura a carne, non? E se hai unha carne como que xa tira oscura, que se ainda yo pos... Efectivamente. Sí. Pois non, maridamos en principio co que temanos aquí. Co que tedes na casa. Ah, que bo. É bastante así, pero bueno, para maridar e para facer o prelavado, digamos, das pezas, pois sempre pode haber alguna impureza ou tal, faz un lavado e se desecha e, lógicamente, logo pois, facemos con maridado pois, con ese viño. Era o que te iba a preguntar, iba a decir, con tantas cousas que tens aquí na horta, non tes vides, non tes parras, sí que sí, tedes, non? Sí. Pouca cousa, porque non é zona dela, pero sí temos. Sobre todo pa aguardente e para o que queremos. E cultivades viño branco? Viño branco, sí, o do país. Do país, deste... O roxo catalán. De toda a vida. Sí. Pois eso, a carta de viños do Fogar do Selmo, así como os postres, dos que xa falamos en outras ocasións, pois é moi, moi recomendable. O viño de hoxe é espectacular. Despois o da mesa, pois mira... xa fala case por si solo o que hai en riba da mesa. Hoxe tiñamos chicharróns e tiñamos galo de mos,
asadiño así na o forno, que as súas pataquiñas, pero bueno, non podes esquecer o porco celta, o xamón de porco celta. Sería un pecado que viñerades ata aquí e non probarades o xamón de porco celta. Estamos a piques de comezar, bueno, a piques, eu son así, xa, eu son dos que xa cando está en Bran, no Bran xa está pensando en Nadal, e cando está en Nadal xa está casi pensando en Semana Santa, pero pensade que estamos a piques de do antroido e a época do cocido. E un cocido neste lugar, un señor cocido de porco celta, tenreira cachena, é algo que non se pode esquecer. Que non se desmerece. E xa sabedes, isto simplemente é facendo reserva. Sí, hai que reservar sempre mesa. Facendo sí. Reserva. Bueno, dime. Sacamos... Ai, que teñamos unha cousa. A sorpresa do forno. Teñamos unha sorpresa do forno. O postre. Que eu non... Primeiro, eso. Pois pues eu xa estaba como... Xa te esquecías. Sí, pensaba, quedame algo por dicir. Primeiro, nunca diría que isto é un postre. Segundo... Chamaredes inútil ou pensaredes que son un urbanita. Non, son de pueblo mariñeiro, entón estas cousas non as coñezo. Segundo, nunca pensei que un postre se poidera facer no que se fai isto. E terceiro, a pena é que aínda non o podo probar, porque aínda lle faltaría outro proceso. Unha segunda fase, sí. Que pode ser? Como se chama isto? Isto chamase... Aquí chamamoslle o calleiro. O calleiro. O calleiro, que realmente a tripa do porco, ¿no? O sea, isto é, aínda que parece unha gaita, que non sí. Que non o é, isto é a tripa do porco. Sí. E isto é un postre. Isto é un postre, exactamente. É alucinante ahora... porque se escoita algún... Porque está chirrillando, porque está poro, con calor, ¿no? Notas algún poro, sí. Que vai como perdendo... Como pero... Perdendo. Falta de terminar de facerse, isto cando está frío, se corta en láminas e se pasa ben na plancha ou ben na sartén, non? Deixalo vale. Ben tostadeño, isto ten un sabor impresionante. E que leva dentro isto? Pois isto fez unha masa con fariña, con pan, leva uvas, leva uvas figos, pasas, non? Uvas pasas, sí. Figos, bueno, así o que se llegue a poñer, cada un tema seu. Isto é do máis tradicional. No, é ancestral. Claro, que debe ser como algo primitivo, casi. Sí, de, sí. É un dos postres que, bueno, está casi, como quen dice, esquecido, pero... Na vida escoitar a falar del Manolo. Eu acórdome de pequeno que aquí na casa facíase moito, tanto isto como a morcilla sí. De sangre. Sí, sí, as morcillas, sí, a mí as morcillas encantan, pero sí que as morcillas é máis doado, ainda hai algunha carnicería que xa vende. Sí, pero xa posiblemente a morcilla de outras zonas, non de aquí de... No, a mí que me gusta é a galega, que leva pasas, a que leva... Feita con sangre. Con sangre, que leva pasas e piñóns, e se vai cortando en dados, e se fríe en aceite, e queda como a piel, así como churruscadiña no medio. Pasa igual a este. Delicioso. Y esto, ti decías que a recuperar, o sea, que ti a recordabas de pequeno. Sí, de pequeno recordome de do calleiro. Ti deches que recuperar a receita, o sea, ti deches que... No, miña nai sabe facelo, bueno, porque eu tiña feito moitas veces, o que pasa deixouse de facer, bueno, pois pues, non sei, porque isto nunca hai tempo para nada, e non se fai, e é unha cousa postal. E isto tedes habitualmente? De vez en cando. De vez en cando, sí, o temos. Sobre todo para fechas puntuales, e sempre que se encargue, pues, non hai problema. O cliente debe de alucinar cando lle explicas o que é. Bueno. E os amantes da cociña, máis. Hai moita xente, bueno, por aquí, por a zona, por lo menos, pues, que xa coñecen o produto este, pero os que non, pues, tamén en outros lados. O chorizo, digamos, o vela é feito con tripa natural, sí, non? Sí, pero, bueno, sí, o pensemos por que se chama chorizo cular, que son estas cosas que nunca pensamos. Por que se chama chorizo cular? Pois pues non hai moito que pensar. Sí. Eu digo xa verdade, eu estou aquí comendo, te pregunto que tens de postre, e me dis que teño isto, e faltaríame tempo a probalo, sabes? Pareceme como algo tan especial, o que dicíamos, tan primitivo, non tan... Tan tradicional. Tan da cociña máis básica, sí. Non? De aproveitar, porque ao final... Sí, de aproveitar o que era o porco, as partes todas do porco, pois pues, aproveitábanse.
Pois isto, que se chamaba? Calleiro. Calleiro, isto falta ya ainda cortalo, sí, en facer como unhas lonchas de un centímetro, e poñelo a plancha, que se torre ben. Sí, na sartén ou na plancha, e ben tostadito, e iso, a mí particularmente, é manjar, é espectacular o sabor. A mí pareceme, xa che digo, curiosísimo, pois aquí, no Fogar dos Elmos, en a respetar as tradicións, dende o máis usual hoxendía, como pode ser un chicharróns, ou algo xa máis exquisito, como pode ser un galo de mos con pataquiñas e asadiño no forno, ou algo tan primitivo, tan da nosa identidade máis do pasado, como pode ser Calleiro, era? O Calleiro, sí. O Calleiro, como pode ser Calleiro, que o vientre... O Calleiro, o vientre de porco celta. O Calleiro, como se chama o vientre? Bueno, é o estómago. O estómago. Do porco, sí. Pois é, o estómago do porco, a peza, e iso vai recheo de pan con uvas, figos, bueno, fariña, farinha, e iso unha masa. Entón, iso final é doce. Se cosen as aberturas para que non perda a masa recheo, esta, e nada, o forno. Cortas en lonchas, vai a sartén ou a plancha, e un dos postres máis que seguramente moita xente que nos este a ver, pois dirá, moito, alguna xente maior recordará, sí, e outros recordarán que lle falaron o mellor deste postre. Un placer, de verdade, hoxe pareceme dos días máis chulos por descubrir algo que o que moi pouca xente ten aínda acceso, porque isto está, na melloría dos casos, perdido, desgraciadamente, sí, perdido. Por desgracia. Manolo, tanto gusto. Saludinha. Gusto meu, Carlos.